este ano os finalistas son Bueno, segunda edición dos Premios Martín Codas da Música, promovidos por músicos ao vivo, para, pois, sobre todo e fundamentalmente visibilizar e poñer en valor a música que hai neste país, dende unha plataforma pois o máis aberta, democrática e sin ningún tipo de interese máis que comunicar a música que se fai. Esta é a segunda edición, con 360 proxectos inscritos e con un índice pois, de participación moi alto, medrando en categorías, implicando a partes importantes do sector musical, como as salas, festivais, espazos de comunicación. Dende a fundación da bodega, dende a selección do nome Martín Codas como nome do noso viño, da nosa bodega, tivemos moi claro que un dos signos identificativos e diferenciadores da nosa casa, dos nosos produtos, era sobre todo a orixe. E a orixe non só a terra, o clima, a uva, senón tamén a cultura, que é algo que nos diferencia. Personaxe que fixen idei o ano pasado xa, pois eso, para relacionalo cos premios da música. Entonces, creei un personaxe que é o melómano, que é muller, home, pode estar ser traballador, constructor de clase, pero son melómanos todos, en común é a melomanía o que os une. E es que son adictos á música e por iso lle puxen os auriculares nas orellas. Home, eu prefiro unha peza das mías que o Óscar. O Óscar é unha copia realizada hasta o infinito, non? Vaise seguir realizando. E isto, sin embargo, pois é unha peza única, distinta a cada unha. O ano pasado os premios tiveron un carácter máis de xustiza histórica, máis de premiar todo o que nunca se recoñecera dunha maneira tan rotunda, e este ano teñen un carácter máis de estacionalidade. Realmente eu creo que este ano pasan a ser anuais, non? Pasan a ser, pois eso, xente que se vai a gravar disco o ano que ven, este ano non se presenta. Bueno, este tipo de cálculos que eu creo que fan que é absolutamente o que tiña que ser, que a xente entenda que estes premios naceron para quedarse e que hai que facer uso deles. A ligazón entre as empresas públicas e máis as privadas é a resposta para a difusión e fomento da nosa cultura. O que queremos é consolidar este premio de Martín Codas, este é o segundo ano, e que durante moitos anos pois podamos disfrutar de todos vós e de moitos que se animen a iniciarse na música. É certo que para unha industria musical con tan pouco músculo como a nosa, digamos que ahora mismo, digamos que estes premios é como darlles un complemento vitamínico a alguén que está na UCI, non? Entonces, claro, non se vai a sacar toda a rendabilidade como si realmente hubiera unha industria enorme preparada para recibilo, pero sin dúbida é algo positivo e eu creo que democratiza a escena musical galega, sin ninguna dúbida.